Imos coñecer dous pares de pés. A estes encántalles camiñar no mundo do barro e a pintura, e a estoutros encántalles facelo sempre mirando á cestería. O bonito é que camiñan xuntos. Ola, eu son Carla. Eu son Tomé. E somos artistas no rural. Hoxe imos visitar o recuncho de Galicia onde Carla e Tomé desenvolven a súa arte. Un recuncho na ría de Aldán. Na parroquia do Ío, pertencente ao concello de Cangas, é onde se atopa o fogar desta parella de artistas. Un fogar situado nun alto coñecido polos veciños como o Alto do Loureiro. Ese é precisamente o nome do proxecto conxunto desta parella na vida e no emprendemento. O Alto do Loureiro. Proxecto no que comparten espazo, pero no que desenvolven cada un a súa artesanía. O de Carla é a pintura e o barro, e Tomé é experto en cestería. Ademais de crear a súa obra propia, os rapaces ofrecen cursos e talleres dinamizando o medio rural e sumando posibilidades ao lecer e ás inquietudes dos veciños. Hoxe asistiremos a diferentes cursos dos rapaces. Polo momento, imos comezar o día con eles coñecendo como a vida puxo os seus pés no camiño da arte e da artesanía. Por exemplo, Carla comezou a estudar arquitectura, despois seguiu outras pulsións, pero foi aí cando entrou en contacto coa pintura. A arquitectura despertoume un pouco a creatividade, pero a mí conquistoume máis a pintura abstracta, porque aí encontrei como unha creatividade moito máis libre. Al final a creatividade na arquitectura pois era un pouco máis ríxida, máis funcional, tiña que ter, bueno, un sentido, unha responsabilidade, no, social, que tampouco podes facer o que queres, no? Entón, a través da pintura encontrei esa liberdade que conquistoume e seguí por aí. Decidín xa que a miña paixón era a arte, comecei a dedicarlle moito tempo de aprendizaxe e comecei a combinar pois os meus deseños, todo o que levaba aprendido coa pintura e o debuxo a combinalos coa cerámica, no? E agora mesmo estou bastante dedicada á cerámica, sobre todo. Eu de formación son cociñeiro, traballei varios anos, tivemos un restaurante propio que montamos eu con uns colegas, pero bueno, nun momento decidín que me gustaba, pero non o suficiente, entonces que non era a miña paixón e non lle quería dedicar a miña vida, entonces decidín, bueno, facer un xiro aí 360 grados e que decidín que quería aprender a traballar con diferentes materiais. A cestería o bo que ten é que non precisas nada máis que unha navalla, unha tiseira e sair a buscar o material. Isto é tan sinxelo como as túas mans e algo que corte. Cando comenzamos con esta idea de ter como un estudo compartido con Tomé, estivemos vendo varias posibilidades, o íamos a facer en Vigo nun local, pero eu sempre tiña como ese desexo realmente de ter o meu taller na natureza. Eu tiña un pouco esa creencia limitante de que na cidade onde pasan as cousas, pero a realidade é que Carla sempre remou máis por facelo aquí e a verdade é que foi, vamos, un acierto total porque estamos moitísimo máis a gusto aquí. Ser capaces de traer un proxecto a unha zona rural eu creo que tamén é bastante bonito e a realidade é que estamos tendo moi boa resposta. O meu soño feito realidade é estar aquí neste taller, na medio da natureza e neste entorno privilexiado. Hoxe imos aprender diferentes artesanías cos nosos amigos. Por exemplo, imos saber en que consiste esa curiosa técnica de cestería con pedras que está a facer Tomé. Pero iso será á volta con eles na ría de Aldán.